De novo, Vilanova volve deixarnos un contrastes atípico. Canal Rías Baixas quixo organizar un debate cos 4 candidatos que se presentan ás eleccións municipais nesta localidade, pero rexeitaron todos agás unha, a candidata do Bloque Nacionalista Galego, coa que teremos ocasión de conversar dentro duns minutos. Vémonos de contado aquí en Canal Rías Baixas no Contrastes Vilanova. Que tal, saudos? Moi boa noite. Os veciños e veciñas de Vilanova van quedar desta volta sen debate aquí en Canal Rías Baixas, e non será dende logo porque nós non o intentamos. Convidamos aos 4 grupos que concorren á cita electoral do vindeiro 28 de maio, pero só aceptou participar unha desas formacións, o Bloque Nacionalista Galego. Carmela Alfonso, candidata do BNG, moi boa noite. Moi boa noite. En primeiro lugar, agradecer que hoxe esteas aquí connosco en Canal Rías Baixas neste debate que non vai ser, que transformamos polo tanto nunha entrevista ante a ausencia dos outros 3 candidatos. Falamos de contado precisamente desas 3 ausencias, pero antes imos ata o Concello de Vilanova, da man da nosa compañeira Uxía Vidal, na procura de máis datos. O Concello de Vilanova de Arousa ocupa case 34 km cadrados. No municipio viven 10.240 persoas. O dato mantense prácticamente estancado, cunha lixeira tendencia a baixa. No 2019, o PP revalidou a súa maioría absoluta. Os populares fixeronse con 10 concelleiros, os mesmos que tiñan. 3.304 vilanoveses apoiaron a candidatura do PP. O PSDG mantivo a súa representación con 5 concelleiros, e iso sí, subiron uns 200 votos, acadando os 1.798. Gañemos Vilanova pasou por diante do BNG en número de votos. A formación fíxose con 473 apoios, mantendo unha representante no pleno. Tamén conta cunha acta o BNG que sumou ao seu favor 403 papeletas. A participación mantívose no 71%. O bastón de mando de Vilanova volveu parar, unha vez máis, a mans de Gonzalo Durán. O popular senta na alcaldía dende o ano 1995. Durán é o único que repite como cabeza de lista. No PSDG apostaron desta volta por María José Vales, mentres que o BNG recupera a Carmela Alfonso. Xa foi a candidata do Bloque en Vilanova no 2007 e 2011. Ademais, neste concello naceu neste 2023 unha nova forza, Renova Vilanova. Está encabezada por José Juan Durán, irmán do actual alcalde, o que acompañou como tenente de alcalde e concelleiro de Cultura e Infraestructuras entre 1999 e 2011. No 2019, logo de ser cesado como presidente de Portos de Galicia, dimitiu dos seus cargos no PP despois de décadas na formación. Pola contra, nesta cita coas urnas, os vilanoveses non contarán coa papeleta de Gañemos Vilanova. A formación non se presenta aos comicios tras 8 anos con presenza no pleno. Bueno, pois imos agora con esas ausencias. A primeira do candidato á reelección polo Partido Popular, de contado van ver aí a súa cadeira baleira. De novo, Gonzalo Durán volve rexeitar participar neste espazo, algo que lamentamos profundamente porque así o cremos nós, non hai nada máis democrático que formar parte dun debate como o que propoñíamos aquí en Canal Rías Baixas con todos os candidatos que se presentan á alcaldía de Vilanova. Os outros ausentes declinaron participar, podemos dicir, por efecto dominó. Dende o PSDG anunciaron que non virían a este espazo ante a ausencia do candidato do Partido Popular. Tamén lamentamos que a nova candidata socialista non estea aquí esta noite, como digo sempre, aínda que non estea o candidato á reelección, este segue a ser un bo espazo, un bo lugar para que cada partido, cada candidato, cada candidata expoña as súas propostas, as súas ideas para mellorar esta localidade en concreto, no caso de Vilanova, e tamén facer crítica. Tamén se pode facer crítica da xestión do goberno municipal, aínda que non estea presente, neste caso, o alcalde candidato á reelección. Tamén a ausencia é xa a derradeira, neste caso, de José Juan Durán, que tamén rexeitou participar neste debate. O candidato de Renova Vilanova coincide coa candidata do Partido Socialista
Socialista en que sen o candidato popular non ten sentido participar neste debate, como no caso da señora Vales. Tamén lamento que José Juan Durán non este aquí esta noite, máis aínda tratándose dun partido de recente creación e sendo el exmembro do goberno local de Vilanova polo Partido Popular. Así que nada, plantón do Partido Popular, do Partido Socialista e de Renova Vilanova, pero ainda así non van impedir que aquí en Canarias Baixas se celebre este Contrastes Vilanova, no que conversaremos nos vindeiros minutos coa candidata do Bloque Nacionalista Galego, que si estivo a participar neste debate, estivo disposta a participar neste debate sen condicións, sen preguntas previas e sen condicionantes de ningún tipo sobre quen viña, quen non viña e como ia desenvolverse este formato. Así que comezamos a falar, a conversar coa candidata do Bloque. En primeiro lugar, quixera comezar preguntándolle precisamente polo que estamos a vivir esta noite. Que lle parece a ausencia de todos os outros candidatos? Bueno, pois pareceme unha cobardía e unha deixadez de responsabilidade, de responder ante os veciños, de dar explicacións e de contrastar, como ben decides aquí, non? É dicir que creo que é un esforzo que deberían facer e bueno, o BNG nunca escatiman esforzos para os veciños e sempre que nos convocaron pois nos respondemos, non? É dicir, en ningún dos debates anteriores dos que eu acordo, vamos, nunca ninguna das candidatas que me precederon e as que foron a posterior de min rexeitaron afrontar esta responsabilidade e asumir este... Quixera preguntarlle polo clima político que se vive en Vilanova. Non sei se o que estamos a vivir aquí esta noite é unha mostra desa, bueno, non sei se crispación, desa tensión política que se vive ás portas dunhas eleccións como é o caso no seu concello. Bueno, eu non sei, eu creo que están facendo un xogo de poder que non atende ao que necesita Vilanova, non? É dicir, uns están moi nerviosos, ven traidores por todas partes, non? E outros, pois, están a falar uns a contra dos outros e eu creo que eso non conduce a nada construtivo, non? É dicir, a nós concretamente parecenos moi mal, pois, por exemplo, que o PP saíra nun vídeo pois meténdonos a todos no mismo saco, non? Cando os traidores os ten na casa, non? E a división está dentro do seu propio partido, non? E dos seus propios membros que se desmembran e que hai aí unha división manifesta, non? Entón, bueno, creemos que hai que chamar as cousas como son e creo que para nós nunca deberían ter ese tipo de trato porque, dende logo, o BNG sempre fixo unha oposición leal, constructiva e a pro de aportar en positivo para os veciños e as veciñas, non? Neste momento o BNG no Concello de Vilanova ten un único concelleiro a que aspira o Bloque nestes comicios do 28 de maio. Pois o Bloque aspira a unha convocatoria extraordinaria na que retome as forzas e os folgos que xa tuvo e a multiplicalos, se posible. O sea, aspiramos a gañar, é dicir, aspiramos non a gañar por gañar, é dicir, no Bloque e no noso grupo non temos como fin o poder, non? Temos o chegar a gobernar como un instrumento, como unha ferramenta necesaria para cambiar as cousas, para facer as cousas de outro xeito, non? Creo que o cambio de candidata no Partido Socialista, María José Vales, e tamén a chegada a marcha, mellor dito, de Gañemos Vilanova, pode favorecer un incremento de apoios, neste caso para o BNG? Pois eu agardo que sí, pero tamén, máis alá dos que non teñan a opción dos compañeiros de Gañemos, pois
tamén está, eu creo, que o descontento que nestes momentos ten que haber no PP, non? É dicir, nós non temos as portas cerradas para nadie, e eu creo que todo ese descontento que pode haber nun partido fracturado, non? E cunhas leas fraticidas aí manifestas, eu creo que os propios, digamos, votantes do PP non poden sentirse moi a gusto de seguir votando unha organización e unha xente que está sendo desleal ca súa propia organización, non? Eu penso que iso non conduce a bo porto e valga porque xa non están portos algún, non? Pero o que creo é que toda esa xente, o que si dentro do BNG tamén lle ofrecemos é a oportunidade que non a desaproveiten, non? A oportunidade de un cambio real, de un cambio de verdad, con un grupo que necesita das forzas e dos apoios dos veciños para eso, para ter a posibilidade de cambiar as cousas realmente, non? Precisamente, quería preguntar, imos xogar un pouco a adiviñar o futuro, se renova Vilanova, o partido de José Juan Durán irrompe no pleno e o Partido Popular perdese a maioría absoluta. Vostede é optimista de cara a posibles negociacións que podería haber con outros grupos con representación no pleno para tentar cadrar as contas e tentar darlle forma a un hipotético goberno alternativo, Partido Popular? Bueno, eu non me gusta xogar ás quinielas, ni me gusta os xogos de azar, non? E tampouco creo que vayamos a facer aquí de adivinos, non? Nin de adivinas, pero eu o que si me presento é para que os veciños teñan a oportunidade de darme a posibilidade. Eu non vamos a ser tampouco aí hiperoptimistas de que teñamos unha maioría absoluta, tampouco é que me emocionen as maiorías absolutas. Ahora, ter unha maioría de votos, si unha maioría de votos me refiero a sacar uns votos o suficientes que permitan gobernar sin necesidade de maiorías absolutas, non? É dicir, a experiencia que vexo en Vilanova de quen tuvo a maioría absoluta durante este tempo e a utilizou ademais dun xeito tan prepotente e tan abusivo como que, vamos, parecen os donos do Concello, e iso impideu que moitos estuéramos a gusto dentro do Concello, non? Pois creo que fai que, bueno, que ao mellor si o que se pode dar é un panorama máis diverso, e creo que a diversidade pode ser positiva, non? Bueno, pois estamos conversando con Carmela Alfonso, a candidata do Bloque Nacionalista Galego. Falamos dos asuntos que tiñamos previstos, dos distintos bloques temáticos que tiñamos previstos no debate. En primeiro lugar, imos falar de infraestructuras. Que balance fai en materia de infraestructuras nestes últimos 4 anos? Bueno, eu o que creo é que hai infraestructuras inconclusas, non? Bueno, onte me metín por un camiño en Ballón que é curiosísimo, non? Que non ten saída, non? É dicir, iba con idea de chegar ás Aceñas e cando é a miña sorpresa que vou por un novo asfaltado e chego a unha pista sin saída, non? Eu creo que o que a veces te atopas en Vilanova, non? En moitos camiños sin saída e moitos camiños a medio camiño, non? Nunca mellor dito, é dicir, de Sánchez, por exemplo, me estou acordando ahora do treito entre dúas parroquias nas que habitualmente transito, que é a Tremoedo, a miña parroquia natal, e András, non? E se fan de Sánchez por tramos, non? Se fan cousas como a cachos, non? Nunca hai ves unha obra digamos, planificada, proxectada de principio a fin, non? Senón que, pois, eso, te encontras igual, pois, nesta vía que che digo, por exemplo, que une Tremoedo con András, te encontras de repente un desanche, pois, o mellor de 4 ou 5 metros, e de repente te podes volver a encontrar cun estreito no que non pasan 2 coches á vez, non? Entón, penso que eso é, ademais de peligroso, non? Para a propia circulación, porque de repente te confías en que, como que hai moito espacio, pero de repente te topas con estreitamento, non? E, bueno, penso que a nivel de infraestructuras,
o que cabe tamén é menos cemento, non? E máis actuacións blandas, non? Por exemplo, creo que agora mesmo se está pensando en paseos, outra vez, por exemplo, a beira do río, a través dun paseo para o río Currás, e eu son moito máis partidaria dos sendeiros, non? Das sendas, é dicir, de que a través, por exemplo, do río tú poidas transitar, que este garantizado o tránsito a pé de río, tanto para os pescadores como para as inspeccións, para a vixiancia do río, para tamén aprender e ver a beira dos ríos e coñecelos, non? Porque temos cruces fluviales maravillosos, mentras non acaben de estragalos de todo, pero o que me dou conta é que de repente se fan uns paseos duros e de doble carril onde se estraga toda a vegetación de ribeira, e mentres que, pois eso, noutros sitios nin se pode transitar, é o que che decía moitas veces, roiteiros sin saída, non? Camiños tamén sin saída. Entón, penso que se poden facer cousas, además cos recursos que hai en Vilanova, desde o punto de vista económico, penso que somos máis que necesarios por precisamente plantexar cousas non faraónicas, sino, pois eso, actuacións de baixo custo, pero de alto interés para ser sostibles, non? Falamos tamén de urbanismo en canto ao modelo urbano de Vilanova. Que modelo de concello lle gustaría a vostede de chegar á alcaldía a desenvolver na súa localidade? Pois eu penso que hai que a xente lograr ese pexón atrancado aí, que non temos, estamos cunhas normas urbanísticas do 97 que non deixan, por exemplo, pois eso, no rural desenvolverse os núcleos, e mentras que pois a xente ten que facer modificacións de normas puntuais de seguido para poder pois eso, poder facer unha vivenda para os seus fillos, non? Eu creo que hai que desenvolver ese plan xeral de ordenación municipal para ter unha norma para todos, por igual, e non ti vai facendo e logo meter a xente en líos legales que non pode salir deles, non? Por outra parte, eu penso que desde o punto de vista urbanístico xa tiñamos plantexado no seu momento tamén para dinamizar o rural que as vivendas para xóvenes de aluguer social se aproveiten as escolas unitarias que están abandonadas en Ballón, en András, en Tremoedo tamén hai algunha. Todas esas vivendas das escolas unitarias houbo nesta legislatura por parte dos propios grupo do PP na Xunta axudas para facer rehabilitacións para vivenda social, e nin siquiera con esas axudas fixeron nada. Entón, eu penso que é unha asignatura moi pendente o proporcionarlle á xuventude cando menos a opción a unha vivenda de aluguer social asequible para que a xente xoven se instale no rural e dinamice a vida e as actividades no rural. Pois facemos o primeiro alto da noite no camiño, de contado, continuamos conversando coa candidata do BNG neste Contrastes Vilanova. Pois aquí continuamos en Canal Rías Baixas neste Contrastes Vilanova conversando coa candidata do Bloque Nacionalista Galego, con Carmela Alfonso. Agora imos falar de cuestións relacionadas coa economía, coa situación económica do Concello. A cuestión da débeda en primeiro lugar, sitúase no Concello de Vilanova en 457 euros por habitante, é o dato máis alto da provincia de Pontevedra. Que balance fan dende o Bloque Nacionalista Galego da xestión económica do goberno local?
Bueno, a xestión económica ven sendo nefasta dende o 2007, xa recordo que, e sobre todo na legislatura do 2011, que íbamos en picado, non? É dicir, que a débeda aumentaba vertixinosamente, non? Ben, isto produxo un plan de axuste para poder, para contención de gasto, porque non se podía seguir así, pero Vilanova continúa endebedado e continúa repedindo préstamos para financiar a débeda, non? E é como un peixe que morde o rabo, non? Eu o que vexo é que sair de aí pasa, lóxicamente, por ser máis contidos no gasto, por suposto, como en todas as casas, máis contidos no gasto, e polo tanto, por eso o noso plantexamento de ir a un plantexamento de accións ou de actividades axustadas ao que temos, non? E de aí que haxa que promover máis actividades que non conleven, por exemplo, a nivel cultural, pois as panoramas de la vida, sino actividades con xente do propio concello, con moito, digamos, talento do propio concello que hai nos xóvenes, e que iso que temos que potenciar o noso e a nosa propia xente. E creo que non debemos estar vivindo por riba tanto das posibilidades que ten o Concello, non? E, por tanto, esas obras faraónicas de piscinas con aguas quentes, e con aguas quentes que, ademais, hai que quentar, que supón un gasto enerxético e inversións que non podemos soster, non? Porque as cousas non é só que as poidas facer porque recibas unha subvención, máis menos, sino que despois esas infraestructuras faraónicas hai que mantelas e hai que sostelas, non? Por iso que de nada vale que nos fagan pontes e logo non nos manteñen, non? E se derruban, non? Entón creo que eso necesitamos máis cautela con coas cousas da economía para poder sair avante, non? A todo isto, pois, eu creo que para mellorar a situación económica deste do Concello non poden vir a dar leccións grupos que se chaman novos, non? Cando xa estuveron no goberno e cando ademais foron partícipes de todo ese despilfarro e de toda esa manrota, non? Que bueno, pois facían. Eu a única intervención que recordo no último mandato no que participou o grupo que agora se presenta encabezado por José Juan Durán, por exemplo, foi 12.000 euros para a renovación do altar da iglesia, que xa estaba hiper financiado, non? E bueno, porque había que pagar un artigo ao seu favor na prensa do entonces cura da parroquia, non? Entón, creo que non veñen a dar leccións de nada en ese sentido, e que, polo tanto, todo ese despilfarro foron partícipes e copartícipes, e creo que hai que dar o cambio para que entremos a xente que pode poñer un pouco de sentido común en todo isto, non? Pois, lle parece, seguimos avanzando. Voulle preguntar agora por medidas a prol da creación de emprego, tamén propostas que teñan vostedes dende o BNG para a dinamización dos distintos sectores productivos da localidade, como pode ser o apoio ás empresas, o comercio local, a hostalería, tamén a sectores fundamentais, non? Como é o caso en Vilanova do sector do mar. Cales son as principais liñas nas que está traballando o BNG para o seu programa electoral? A ver, dende logo, Vilanova, os recursos e os sectores, como ben dices, desde o sector primario, dende o mar á terra,
e a todos os sectores tamén da transformación, non? Como a conserveira e demais, pois ten un abano de diversificación económica que é moi interesante, non? E eu penso que en todos estes sectores, ademais, hai que apostar por a sostibilidade, non? É dicir, se falamos, por exemplo, do sector do agro, que é básico e fundamental, e creo que ademais é pois eso, os cimentos onde se sosteñen todos os demais. Nós, por exemplo, plantexamos que a nivel comarcal, e creo que hai que recuperar ademais ese entronque de Vilanova ca comarca, non? Que por as pataletas aquí do señor Gonzalo pois estamos fora da comarca, fora da mancomunidade, de alguna maneira, ou de alguna maneira non, a todos os efectos prácticamente. Entón, creo que esas pontes hai que recuperalas ca comarca para facer actuacións, digamos, máis potentes, como poden ser un banco de terras a nivel comarcal que nos permita pois pôr a disposición da xente para ampliar a súa base territorial e facer que proxectos de emprendemento no agro pois salan adiante, non? E se diversifiquen, ademais. Eu creo que nun sector como o do agro non se poden estar poñendo todos os ovos no mesmo cesto, porque se nos cae o cesto quedamos sin ovos, non? E creo que se está facendo moita burbulla un pouco co tema do viñedo, se están chegando con plantacións ás beiras dos ríos e destruindo franxas de protección das aguas, e creo que eso pode chegar a ser insostible desde o punto de vista da saúde e da protección das aguas e da protección de outro sector como é o mar, porque a fin de contas os ríos van ao mar e ao final o marisqueo ten que recuperarse deste bache que está a pasar. Víamos estes días como escasea a máis da metade a produción de berberecho, escasea un montón tamén a produción de ameixa. Para as mariscadoras isto está sendo crítico, non? E penso que a maneira de recuperar precisamente é en base a esa protección e a esa mellora no saneamento, por exemplo, a esa mellora na protección de ecosistemas como ríos, non? Para que as aguas cheguen tamén ao mar en debidas condicións, non? E teñamos un sector marisqueiro como temos, con moito potencial e que o desenvolvamos, non? Dicía agora vostede que Vilanova está como desconectada ou fora da mancomunidade do Salnés, un campo no que palpable esa situación atípica, cando menos, materia turística. Vilanova está apostando polo proxecto Mar de Santiago, polo que di vostede, entendo que se vostede fose alcaldesa de Vilanova sería partidaria de reconectar coa mancomunidade do Salnés, ir de novo da man co resto dos concellos da comarca nun proxecto turístico conxunto, non? Por suposto. É dicir, non cabe a menor dúbida, a mí me tocou ver algún folleto de Mar de Santiago e me tocou quererlo explicar a algún visitante, a algún turista que afortunadamente abundan e nos visitan, e me foi literalmente imposible. É dicir, como lle explico a alguén que vaya a Compostela sin pasar por Vilagarcía? O sea, é como, váyase usted a Compostela, pero neste concello non pise, porque non me falo con ele, non me ajunto, non? Que decíamos de pequenos, non? É dicir, eso son chiquilladas que non son propias dunha autoridade, dun gobernante que, pois eso, que trata de que o que eu digo ou nada vale, non? É dicir, creo que eso non é gobernar, non? Gobernar é gobernar para todos e con todos. E con todos de xeito que as cousas teñan un fío condutor, non? E dicir, e xa había unha ruta marítima xacobea, non? E pasa por Vilagarcía, non? O sea, pasa por Vilanova, lóxicamente, e podes comenzar en Vilanova ou máis alá, pero dende logo ten un roiteiro hacia Compostela que vai pola ría da Arousa e non se poden
saltar portos, non? Como se suele decir. Bueno, pois se parece seguimos avanzando en contidos, falamos agora de políticas sociais e de igualdade, se quere pode facer balance do feito nestes últimos 4 anos nesta materia e tamén das propostas que le venden de o BNG. Bueno, en política social está claro que hai un compromiso adquirido tempo a, non? Eu non sei se me fallan as datas, pero creo que foi no mandato 2011-2015, cando adquirimos o Pazo Vista Real a proposta do PSOE naquel momento e que, cas debidas reflexións, e isto quería aclarar aos veciños, que hai moitos veciños que pensan que a ruína económica do Concello, non, se fundamenta en haber adquirido por 1,5 millón de euros o Pazo de Vista Real. A deuda de Vilanova é moito máis que eso, pero ese 1 millón de euros precisamente non, eu recordo que foi o meu primer, digamos, requisito para acceder á adquisición dese predio, dese ben, que fose económicamente viable afrontar esa débeda, non? E acórdome a reunión ca interventora naquel momento que me explicou o plan de financiamento viable e posible cos recursos propios do Concello, non? E accedimos a que Vista Real con un fin moi prioritario, que era que se instalara un centro de día. Eu creo que hoxe habría que falar non só dun centro de día, sino tamén incluso dunha residencia pública, que non temos en Vilanova medios para coidar dos nosos dependientes e que non temos siquiera tampouco uns servicios sociales ben dotados, porque hai un asistente social para todo o territorio e para toda a poboación, que non chega nada, que os expedientes de valoración de dependencia se están facendo tarde e cando chegan xa deixaron de facer falta. É dicir, creo que en canto a servicios de conciliación, é dicir, que nos permitan seguir traballando e seguir coidando os nosos, pois vamos moi mal, e nós necesitamos dese centro de día en Vista Real, que foi o compromiso, e iso está acordado por unanimidade nun acordo plenario, que non se cumple, e que, polo tanto, eu creo que agora Vista Real, eso pode facelo compatible perfectamente cun centro de formación continua igualmente, ao mesmo tempo tamén eu sería partidaria de que unha escola infantil acompasando ese centro de día para dar un pouquiño de alegría e ademais para que as escolas infantiles estén máis próximas ao territorio. Caleiro é unha parroquia con moita poboación tamén, e creo que as escolas infantiles, esa etapa do achegamento dos máis pequenos a outros, a socializar con outros pequenos, ten que darse esa primeira etapa, dicen os pedagogos expertos neste tema, ademais, que teñen que darse no seu primer entorno, no seu quilómetro cero, no seu entorno de proximidade, e non que teñamos que ampliemos moito as escolas infantis no centro urbano, no casco urbano, e que haxa que desde as parroquias trasladar os nenos tamén ali, non? Creo que esas escolas infantis máis pequenas son moito de cousas, moitas cousas pequenas fan unha gran cousa, non? Eu creo que Vilanova ten que coller eso tamén así, para sacar proxectos máis pequenos e con moitos proxectos pequenos fagamos unha gran Vilanova. Xa nos comentaba antes a súa preocupación en cuestións medioambientais, dos cauces fluviais e demais cuestións relacionadas tamén co medio ambiente. Falamos tamén de transición ecolóxica e de medidas a prol da eficiencia enerxética, cuestións que son importantes nestes momentos que estamos a vivir. Que propón o BNG nesta materia? Bueno, eu antes da transición enerxética me gustaría puntualizar ao fío de que estábamos a falar de Vista Real, non? En estes días se ven de plantexar un parque estilo Francia ou estilo non sei que país
países foráneos, non? Copiar e pegar un modelo alleo, non? Alleo a nós, de pradeiras moi grandes para, non sei, pois facer un Central Park aí en Vista Real, non? Eu penso que temos que ter identidade propia, creo que temos que darlle aos nosos espacios unha personalidade propia, e creo que estaría moi ben que, por exemplo, ao Parque de Vista Real, que nunca tuvo que ser un viñedo, porque xa nunca o era, e co viñedo de Vista Real me gustaría moito saber que pasou cos dereitos de produción que se adquiriron por parte do Concello despois de adquirir o Pazo, onde están esos dereitos novos de plantación, para que se adquiriron, e agora se plantea outra vez quitar a plantación, cando nunca tuvo sentido xa volver a poñela, non? Que así o manifestamos no seu día no pleno. Pero entón, agora que se plantea, pois efectivamente, construir en ese espacio de Vista Real, entendo que acompasando esas dotacións das que falábamos antes de equipamentos sociais, non? Como teríamos que ter aí un espacio efectivamente revexetado. Eu creo que eso, que deberíamos darlle unha identidade propia. Eu creo que temos un xardín umbrío en Vilanova, no centro, que é o que máis, digamos, querencia ten no seu uso. Iso foi feito por suscripción popular no seu día. Bueno, penso que en Vista Real podíamos facer algo parecido, pero con toda a colección botánica que participa da obra literaria de Valle, é dicir, hai un estudio xa feito de todas a colección de especies botánicas que Valle nomeou en toda a súa grande obra literaria, non? Entón creo que temos un vilanovés universal aí, en base ao que facer un parque, digamos, con un tema claro, que a colección botánica das obras de Valle, no cual a veciñanza podería coparticipar ca plantación, ca aportación, unha vez posto ese listado de especies da obra de Valle Inclán, e creo que temos que facer algo noso, non algo copia e pega de outros países que nada ou pouco teñen a ver con nós. Pois se parece agora imos si con esas propostas en materia de eficiencia enerxética e transición ecolóxica. Bueno, pois a eficiencia enerxética eu penso que pasa por diversificar as fontes. Está falando moito da enerxía solar, lóxicamente, das comunidades enerxéticas. Nós creo que temos tamén unhas comunidades de montes, e aí tamén eu quero facer un empuxe, non? Porque a produción de madeira e de biomasa que pode haber sobrante a veces nestas comunidades, pois para ter franxas de protección de incendios, etc., pois que podríamos reempregalas en caldeiras de biomasa nos centros escolares, nos centros culturales ou nas casas de cultura, etc. É dicir, que sí que temos que apostar por as renovables, está claro, non? Nos están dicindo que hai que respirar mellor. Eu son moi partidaria, sabes, de revexetar, de vexetar e vexetar, non? É dicir, creo que a vexetación é a que nos axuda finalmente a respirar mellor, e polo tanto non botar man das enerxías, o sea, dos combustibles fósiles, non? Que está claro que están perxudicando enormemente, non? Entón creo que non apostar solo por un tipo de renovable, non? E sí que mesturar distintos tipos de renovables, incluída a biomasa, que creo que é algo por o que se está apostando a nivel, curiosamente, das enerxéticas, non? É dicir, das plantas bueno, me saldrá... Sí, de producción de enerxía eléctrica en base á queima de biomasa, non? E eu creo que hai que facer un uso da biomasa máis de quilómetro cero, máis de proximidade, non? Máis que a propia comunidade utilice os seus propios recursos de biomasa pois para aquecer, para
Bueno, eu creo que no Parlamento nos decía o PP non fai moito, non, que si queríamos volver á lareira, non? Eu non sei se saben no PP que hai vitrocerámicas de leña, non? Porque nos decía que, claro, que nós non íbamos a enchufar a vitrocerámica, nos enchufamos vitrocerámica, pero tamén sabemos que hai vitrocerámicas que van a leña, que non sei se o saben, que xa non hai que volver á lareira necesariamente, a fumar as potas para facer cocer os alimentos. Perfecto, pois se lle parecimos xa coa derradeira pregunta, non sei que nota lle pon ao executivo que lidera na actualidade Gonzalo Durán en materia de participación cidadá e de transparencia, e tamén cales son as súas ideas para mellorar estes dous aspectos. Bueno, eu de transparencia penso que había un episodio estes días na prensa que xa denotaba, non, un estado policial manifesto, non? É dicir, parece que ao PSOE había chegado unha información de uns empadronados, mal empadronados nunha vivenda que estaba en venta, non? E acto seguido a reacción do alcalde sempre policial, non? Pois poñer a investigar a policía a ver quen filtrou esa información, non? Como é que hai información sobre o empadronamento que está ao alcance de outras forzas políticas, que non sean eles, non? Que non sean eles. Eles son os donos, amos e señores de toda a información e moitas veces era tamén o gran problema nos plenos, non? En algún momento chegamos a ter que denunciar ante o incumplimento de dar información previa ao pleno con debida forma e en plazo para poder afrontar o debate dos temas que iban na orde do día, non? E, bueno, e así, e hubo que repetir un pleno nunha ocasión, porque así o requireu o defensor da Constitución, vamos, dos principios constitucionales. Bueno, pois se parece, ímolo deixando aquí Carmela Alfonso, candidata do Bloque Nacionalista Galego á alcaldía de Vilanova. Moitísimas grazas por participar esta noite neste Contrastes Vilanova aquí en Canal Rías Baixas. Gracias a vos, gracias aos ointes por estar aí, e se mo permitides, pois nada, unhas palabras de ánimo e de alento para as persoas que estes días atrás acaban de ter ese accidente nefasto con 4 vítimas siendo hospitalizadas e que oxalá o antes posible se melloren e de corazón que yo desexo. Pois nos sumamos tamén, claro que sea, a esas palabras e toda a información relativa a ese accidente, estámoslo contando tamén nas novas do día, tamén en canalriasbaixas.com. Antes de marchar, de novo, pois lamentar as ausencias desta noite aquí neste Contrastes Vilanova. Xa saben, a ausencia por unha banda do candidato do Partido Popular Gonzalo Durán, tamén a ausencia da nova candidata do Partido Socialista María José Vales e tamén a ausencia do candidato de Renova Vilanova, José Juan Durán, que todos eles, como lles estamos contando esta noite, rexeitaron participar neste espazo electoral aquí en Canal Rías Baixas. Nos poñemos así o punto final a este Contrastes Vilanova. Agora tomen nota das vindeiras citas que temos aquí xa programadas en Canal Rías Baixas, coa vista posta nesas eleccións municipais do vindeiro 28 de maio. Mañá mércores é a quenda do Contrastes O Grove, o xoves Contrastes Rianxo e o venres Contrastes Cambados. Ademais, vai ser o primeiro dos debates que celebramos xa en plena campaña electoral. Xa saben que todos estes espazos electorais están dispoñibles tamén na nosa canle de YouTube. Graciñas, moi boa noite.